mascariñas da honestidade, entroideiros en stand-by, antidisfraces, antidisturbios, pois fans de Lois Pereiro, por certo, que nacera nun día como hoxe, ou lectoras de Joan Margarit, que nos deixou tamén un 16 de febreiro, helenistas dedicadas, xornalistas letraferidos, controladores aéreos de aspiracións e suspiros, fuxidos dos choqueiros, namorados en balde, xa que din que hoxe é o día dos amores imposibles, sureños da raia con Portugal, galegos-suizas retornadas, profesoras de grego na secundaria, buscadoras de plans alternativos ao feriado, asiduos deste ciclo, amigos e amigas. Grazas por acompañarnos nun novo acto no que a palabra desenmascara a realidade. Un novo recital que nos permite abeirarnos e testar a escena vibrante do que se está a facer en galego e no resto do mundo. Hoxe queremos facer unha alusión e un recoñecemento, por unha banda, aos riquísimos, fecundos e inquedos clubs de lectura ou obradoiros que aguilloan o gusto polas letras en todo o país. E pola outra, dar a benvida a unha lingua que nunca antes pasara por poetas de inversos e que segue a alentar no sustrato do que nas linguas romances hoxe falamos. E significativamente estamos precisamente nun centro que se chama Ágora. Facémolo a través de dúas mulleres que xorden precisamente da lingua grega e, da súa, evidentemente, milenaria tradición lírica, e máis do xermolo sementado por un obradoiro de poesía que deu orixe a un colectivo poético. Carmen e Dimitra temperan e decantan a linguaxe para que o filtro da memoria, o que as imaxes que esta deita nos quere dicir, para que se escoiten as frecuencias débiles que hai nas voces e para deixar un testemuño, fe de vida. Para elas, máis que ornamento ou consolo, a poesía sostén a fragilidade do mundo. Ata o sur do país hai que viaxar para rastrexar as orixes de Carmen Villar, a nosa primeira convidada. Ela mesma defínese como neta da raia, da comarca de Celanova. E é tan galega que naceu en Zúrich para levar nas veas a experiencia herdada da emigración. A súa paixón pola comunicación levouna a estudar xornalismo e esa arela de expresarse non puido resolverse nun formato só. Faino, ás veces, en palabras e outras en imaxes. Por iso cultiva a partes iguais xornalismo, escrita e fotografía artística. Na primeira desas dúas facetas, na do xornalismo e logo de pasar por varias outras cabeceiras galegas, desenvolve a súa carreira hoxe maiormente no Faro de Vigo. En dito xornal mantén a columna de opinión Que din as rumorosas, unha tribuna que o pasado ano resultou finalista do 21º Premio á Fundación de Xornalismo Francisco Fernández del Riego. Falando de premios, tamén un outro artigo seu levara o cuarto premio Xoán Vicente Viqueira. Dende hai anos, interésase polo formato híbrido que ofrece a fotopoesía e cultiva diarios fotopoéticos nas súas redes sociais. O primeiro chamouse Os 1001 días, unha proposta que gustou tanto que unha escolma da mesma acabou por saír en libro baixo o selo, nin máis menos que de Xerais, en 2023. Boa parte da sensibilidade de Villar, non toda, pero boa parte dela, para os versos, nutriuse de dous obradoiros de poesía que ela realizara, organizados pola Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega da man da poeta Eli Ríos. Estes talleres literarios colectivos, participativos e horizontais, así como os clubs de lectura,
como mencionaba ao principio, significan unha emocionante forma de compartir visións, interrogantes, inquedanzas feitas a través da palabra escrita, crean comunidade apoiándose na reflexión, establecen redes de comunicación e apoio emocional, resortes para reforzar e compartir esa nosa educación sentimental, para analizar conflitos ou ideas presentadas nos libros, para confrontar pareceres a raíz das páxinas, reforzar a autoestima do noso desenvolvemento verbal e creativo e para unha chea de cousas máis. Canais, cando máis flúen cohesionados, chegan a facer novos e estimulantes lazos. E foi o caso daquel obradoiro conxugado tan en feminino e feminista, que o grupo de participantes deu en autodenominarse as comadres das letras. Del facía parte esta Carmen Villar, que acabaría por verse publicada, como comentei, nunha das editoriais máis potentes do país. Ademais, coas súas compañeiras e de xeito colectivo, sairían publicados tamén dous valiosos libros, Contármonos, en 2023, e Cereixas roubadas, en 2025, que para máis, en ambos casos, resultaron finalistas nos premios Follas Novas do libro galego. E é que para Carmen a palabra fíxose para ser compartida, para tender a man ao outro. Igual de acompañada foi por iso a súa publicación en revistas literarias a carón de outros e outras autoras coas súas pezas. Falo de Dorna, Quiasmo ou Palabra Común, onde saíron poemas, relatos e ata pequenas pezas de teatro súas. Ou en Nativos, onde viu a luz íntegro en Arcadia Xea, outro dos seus fotopoemarios. Un formato que a autora, de feito, sigue visitando xa dende 2018 e xa que concibe a palabra para ser compartida, queda agora o escenario para que escoitemos a Carmen Villar. Grazas, boas tardes, grazas a todos por virdes. Antes víavos, agora non vos vexo, pero sei que estades aí. Moitísimas grazas por apoiar a cultura, apoiar a poesía, colaborar nesta rebeldía que tanto falta nos fai hoxe en día. Permitideme atuarnos, porque estamos aquí entre amigos. Quería tamén darlle as grazas antes de nada a Yolanda Castaño, embaixadora constante das nosas letras, por convocarme, porque é unha maravilla estar aquí e é un luxo estar a carón dela e de Dimitra. Tamén, finalmente, dar grazas ás institucións que apoian a cultura, porque sen elas non sería posible. A cultura é un ben importantísimo, é tan importante como a biodiversidade. Bueno, aos que me coñecedes, xa me coñecedes, pero como algúns non me coñecedes, quería aproveitar para facer unha pequena retrospectiva da miña obra. Non tiñades medo, non me vou remontar á adolescencia. Imaginade que estades nunha galería de arte e ides vendo cadros. Vou vos pedir varias veces que usedes a vosa imaginación, porque, como ben dixo antes Yolanda, moitas das miñas obras están pensadas para seren entendidas en binomios que combinan fotografía e texto. Bueno, falaba de que unha das miñas características é o tempo. A min o tempo obsesióname. Os xornalistas, na miña faceta xornalística, facemos trampas. Normalmente contamos aos lectores todo o que teñen que saber na primeira párrafo da noticia, por se acaso marchan. Eu espero que vos non marchedes, así que vou me permitir ir máis ben en orde cronolóxica, pero, que vos decía, sen chegar á adolescencia. Falaba Yolanda tamén do meu proxecto fotopoético. Eu xa hai moitos anos, que hai uns 20 anos, fixen unha primeira andaina tamén nas redes, con esa combinación de fotos e palabras. Gustaríame, daquela eu asinaba como Brandelia, un dos meus alter egos, gustaríame recordarvos un poema daquela. Ás veces coido que malgasto a miña poesía coa vida. A vida, dicían os vellos da miña aldea, é unha mala besta que só entende de golpes,
Cantos máis alumiños lle fagas, menos respeto che ten, dicían. O romanticismo é un luxo, engadían, caro demais. Lle é mellor investir en abrigos, porque os versos son bonitos, pero non tapan cando vai frío. E ainda había aqueles que lle dicían aos rapaces: déixate de tanta leria e estudia matemáticas, que pode non haber corazóns, pero sempre haberá quen bote contas. E seguían: se queres ser alguén de proveito, non ames, non respires, non sintas, non extrañes, non queiras rematar como a esa. Eu sempre penso que entón me miraban a min. Pero eu sorría, sigo a facelo, sorría e penso, mellor dar, mesmo a quen non apreza. Dende 2018 desenvolvo unha nova xeira dese proxecto fotopoético nas redes, desta vez como Carmen de Milmanda, xa van para lo 8 anos, cumprese xusto estes días. Como tamén vos adiantaba Yolanda, facéndome spoiler, fixemos unha pequena escolma alá polo ano 2023, cando tiñamos uns 1000 poemas, e fixose ese libro do que vos falaba ela, Os 1001 días. Nesa obra tamén recollín un poema que viña de antes, que vos vou a ler porque me sirve de enlace co que facía no pasado. Empezamos a romper sen decatarnos. Primeiro é só unha sensación molesta, entón medra e faise fenda, e despois o guillo, no punto axeitado, un golpe lene, mesmo un alumiño, e reventamos. Os poemas que publico nas redes sociais, antes chamado Twitter, están condicionados polo seu tamaño, son plataformas que impoñen un límite de caracteres, entón cheguei a facer cousas sintéticas como esta, por exemplo. Estar onde te queiran, quererte onde esteas. Ou como este outro, non confundas vontade con movimento, non confundas vontade con movimento, tamén se moven as follas, e só as empurra o vento. Nese libro falo moito do tempo, como vos contaba antes, que é unha das miñas obsesións, da infancia, da memoria, tamén da natureza, dos meus avós. Un deses poemas di así: de pequena vivín agostos así. Chegaba a nós o calor cociñado no corazón das estrelas, pero había vagalumes. Arrecendía a verán e non a napalm. E os lobos agardaban a distancia prudente das verbenas. E, como está moi preto San Valentín, acaba de ser, e teño excusa, que non se diga que non sei facer poemas de amor, sin que sente precedente. Por exemplo, este: amar é desexar na vindeira vida ser árbore só para poder darche sombra. E teño que dicir que algunha amiga querida o emprega para as bodas dos amigos, así que estou moi orgullosa. Quería rematar este breve percorrido polo que é o libro de Os 1001 días, por un que creo que está moi acorde a estes tempos. Achegábase a apocalipse e non nos decatábamos. Protexidos nas nosas casas, comíamos os restos que quedaban das perdices e sorríamos. Non importaba que fosen osos. Aínda eran osos das perdices orixinais, de cando éramos felices. Pero para demostrar que non fago só fotopoemas, que son como as vida de parellas, que casar imaxes con textos, tamén fago moitos poemas solteiros. E agora vos ler unha mostra. Como, por exemplo, este, que estes foron publicados ao longo destes anos nas revistas que mencionaba Yolanda. E, por escoller un: que farán os nenos das cidades cando aprenden a ler?
que letras comezarán a buscar e por onde para practicar esa arte nobre que nos separa da erva e nos permite viaxar moi lonxe. Perdidos correrán a refuxiarse nas letras que aínda resisten os rótulos das tendas, temereiras testemunhas da lingua feita a materia, aprenderán a ler nos letreiros das ofertas inmobiliarias, nos descontos dos supermercados, mes do neno, IBE reducido, todo incluído, ato derradeiro, silencio, cese da actividade por xubilación ou por sacrificio, pero iso non o din, que queda mal. Os nenos do campo aprendemos a ler primeiro nas follas que peneiran os eidos, nas marcas que deixan as formigas extraviadas das normas da compaña, nas camisas desbotadas das serpes que tocábamos con admiración e respeto, e nas plumas desamparadas das anduriñas. Esas eran moi codiciadas. Fabricábamos tinta amarela coa Quelidonium maius, erva das anduriñas entre nós, e practicábamos con ela as primeiras letras que non entraban con sangue, o dibuixábamos na terra, sempre disposta a borrar os nosos erros, sempre disposta a borrar as nosas eivas. Tamén repasando un pouco que, aparte da miña pequena historia, hai pequenos proxectos enormes que quero tamén resaltar porque constitúen a actividade cultural de base, pareceme fundamental que sigan asistindo. Entre eles, ese fanzine, que tamén citaba Yolanda, que materializa o sentir dun grupo, un proxecto, facendo realidade cosas fermosísimas. Atrevíme a deixar o meu libro, un poemario inteiro que se chama En Arcadia Sea, porque fanse maravillas tamén non somente no mainstream, no underground, e está ben que así sexa. Son 12 poemas, eu como Dimitro tamén teño certa teima cos números, ainda que a meus son diferentes. Leo vos o que remata. É un poemario que está inspirado no cambio climático e todas as fotografías que o acompañan son de neve. Así que preciso que tiñades moito frío agora, vale? É un poema pequeniño tamén. Mañá será outro día, dicíamos, pero non será outro, senón o mesmo. Para seguir cos poemas solteiros, quero ofrecervos 3 propostas. O primeiro é un poema que lín aquí tamén na Coruña por primeira vez, que escribín ao abeiro dun obradoiro, como dicía antes tamén Yolanda, coa increíble poeta Estíbaliz Espinosa. Naquele momento cantei a parte final, porque a parte final é para ser cantada, pero hoxe xa aviso que non vou ser tan ousada, así que tamén teredes que imaginalo. Titúlase Existir en dous movementos. Consta de xénese e de apocalipse. A xénese léase como un augurio. Nada máis nacer, creei o mundo. Asegureime de empezar polo sorriso do avó, de aquela boina gastada, cosida polas propias fadas que o protexía do sol. E despois, a miña avoa, e mandilón, mandilón e mandilón, que tiña que escoller, que teña onde escoller, pero mandilón. E un pano negro para a cabeza, e nas mans, a aspereza suave das que lavan, das que fregan e aloumiñan, das que sachan. Mans que tecían aquelas miñas trenzas infindas coas que non precisaba que ninguén me rescatase. Eu era unha princesa autónoma, ou máis ben detective. Con elas era quen de correr, de choutar, e mesmo de voar improvisando unha hélice. E aterraba, sa e salva sobre a erva, só cos xeonllos magoados. Estaba escrito que tiña que medrar entre 2 ríos, Tigris e Vangueses, Éufrates Gorgua, Mesopotamia ausente de herdanzas, e debuxei cun só suspiro toda a auga, na que guindar botellas de mensaxes a terras estranas,
Cantos barcos de papel non afundiron mentres pensaba como de grande será o mar? Acaso como a miña montaña? Tiña de ser, dicían as 3 meigas que viñeran ao meu bautizo. 3 señoras da aldea do lado, cada unha co seu pano, negro, tamén negro como ao pasado. Tiña de ser que fose nena de ler. E ao meu redor medraron os libres. E subín a eles como a un outeiro para enxergar dende ali o universo. Tiña de ser que fose nena de saber e ao meu derredor medrasen as preguntas. E aínda coas mans tatuadas coa erva das anduriñas, farta de contar estrelas e de debuxar arcos da vella no horizonte, lembrei os vagalumes e os cabaliños do demo. Non podían faltar, tiña que facelos canto antes de desapareceren para sempre, antes de seren tan exóticos que haxa que ir a Borneo a buscalos. Non podían faltar os carballos para abrazarme, nin os cruces de camiño nos que cederei o paso a Santa Compaña, e os lobos que se chegaban a Modiño a cheirarnos. O 7º día non descansei, porque era domingo de Ramos, e estreábamos soños e zapatos. Eu ia como a Dorothy, con sandalias vermellas, e ia camiñando a saltos, ou como os merlos nas hortas ledos de dar aniñado. Tampouco descansei o día seguinte. Na infancia non descansamos nunca. Deixamos todo o cansazo para despois. Para cando somos xente que non pode vestir calcetíns de distinta cor, nin pintar mariolas no cemento antes de dar o seguinte paso, a pata coxa. E agora ven a Apocalipse, que é el lerse cantando, pero é onde vos pido imaginación, vale? Agora canto. Agora canto. Canto todo o que perdín. Agora canto. Agora canto. Canto extraño o que vivín. Aproveito para presentarvos un dos poemas máis recentes, tamén composto ao beiro do outro obradoiro, neste caso do outro magnífico poeta, estou rodeada de poetas grandiosos, Carlos Negro, que estreei en 2 recitais, hai menos dun mes en Santiago, así que tiño medio practicado. Titúlase As laranxas, menos laranxas, de todas as laranxas. Aí se acaba a referencia a Carlos Casares, xa falando en serio, é un poema moi importante para min porque quero dedicarlo a todas as persoas que teñen que marchar das súas casas, das súas vidas, dos seus fillos, que deixan orfos vivos para procurar un mundo mellor, un futuro mellor para eles. Vai por eles e tamén polos meus pais. As laranxas das películas dan zume, o mesmo zume dos hotéis. Ese, mamá, que ti nunca tomabas porque ti aos hotéis ías só para traballar, e se acaso para facer zume para outros. Pero alguén che dixera que lle marchaba a vitamina C de seguida e que había que bebelo a correr, quietos, pero a correr. Iso nos contabas, mamá, coa túa dose de ciencia do peto, apañada nos mentidoiros dos office, cando as exprimías para nós. Porque nós sí, mamá, nós tiñamos en ti o mellor hotel do mundo, cando estabas en ti. Ti que naceras nunha aldea na que antes de ti non nacera laranxeira ningunha. Só había maceiras, porque ali na fin do mundo, á esquerda, o principal pecado cometido era sempre o pecado orixinal, repetido tantas veces que xa era un sensentido o seu nome. Os meniños non nacían cun pan debaixo do brazo, viñan cun estigma na fronte que se borraba con auga bendita, auga ardente co poder de facer esvaecer a tinta invisible da tradición xudeo-cristiá. O avó, home de vides e non de misas, plantou unha laranxeira ben arrimadiña á solaina. O mundo do avó tiña 15 kilómetros de diámetro.
a redonda, pero sabía que as laranxas veñen do Mediterráneo e que precisan devorar o sol para medrar en cor. Porén, esa laranxeira nunca deu laranxas de verdade, e só recoñecíamos a árbore polo seu recendo e pola infusión que a avoa preparaba coas follas para nos curar o catarro. A árbore saíanlle pequenas borbullas verdes, mas nunca se produciu alquimia, nunca viraron laranxas da cor das bombonas de butano. Hoxe, os meniños xa non saben o que son as bombonas de butano, pero as laranxas seguen a vir de Valencia, onde traballan nais que xa non son ti, mentres esperan por elas fillas que xa non son eu. Nais que non ousan permitirse tomar zume de laranxa, pero que loitan para que os seus fillos poidan facelo. Lonxe deles se fai falla, como a ti, mamá. Mentras tanto, espremen as laranxas aos avós. En Corea, a froita en xeral é moi apreciada e agasallan con elas nas visitas aos hospitais. Tamén eu, mamá, chei de levar un ramo de laranxas se algún día enfermas. E depositarei se cadra outro na túa tumba, ou ti na miña, que nunca se sabe a orde dos factores cos que opera a vida. Xa nunca se sabe nestes tempos, e por iso caducaron todos os refráns que servían para arranxar as horas. Se cadra que o cambio climático nacerán laranxeiras en Siberia. Así serían suficientes para que todo o mundo poida beber zume de laranxa, os nenos, as nenas, os pais, as nais, os avós, as avoas, e que poidan facelo xuntos, sen que os separen continentes de tempo, de distancia. Bueno, despois destas laranxas maduras, vou ofrecer un froito verde que acabo de caller da horta onde colleito poemas. Aí fora está a xente celebrando o Entroido, e a poesía é tamén celebración. Así que, en exclusiva, tachán. Hai que ser persoa. Hai que ser persoa, repetían unha e outra vez os nosos maiores a todos os que quixésemos escoitalos. Nunca lles preguntei que querían dicir con iso, pero intúo que dentro dese amplo concepto cabían todas as virtudes, todas as expectativas e as posibles decepcións. Sempre hai que reservar espazo para unha boa dose de decepcións, na mesma manga na que agochamos os ases que nunca empregaremos porque o noso non é xogar, senón vivir. Hai que ser persoa. Non hai que significarse, era outra das normas. O medo era tanto, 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 que durou vidas enteiras. E se cadra tamén mortes enteiras, que son moito máis longas. Sí, quero ser persoa. Persoa significa máscara. Ou máscara significa persoa, que máis ten? Si nin nós mesmas nos recoñecemos cando nos miramos de costas. E eles serán nosas, esas as, que agora están polo chan, recortadas da nosa sombra. Alguén nos compuxo esquecendo que non sobran milagres na ciencia. A nós, que sempre soubemos menos de luz cada sombra. Iso venos de meniños, de cando medrábamos agochados debaixo da saia das avoas, a calor da cociña de leña, escapando, sempre escapando do que crecía dentro da nosa soidade. Cando mirábamos desgueillo silencio, decatábámonos de que ocupaba tanto espazo debaixo da cama que ningún outro monstro podía agocharse ali. De que non habería sitio onde fuxir se a realidade quixese atraparnos. Tiñamos que aprender a vivir. Tiñamos que aprender a vivir. Non quedaba outra, a ser persoas, a pôr máscaras, a lavar as mans antes de xantar, a intentar non pisar os caracois, a non tentar o porvir. Entender, sobre todo entender que as flores hanse negar sempre a seren nosas, por moito que a sigamos cortando.
Un mención especial para o meu amigo. Grazas. Bueno, estas maravillas son feitas por o meu amigo Borxa, así que un agradecemento. Xa non vos interrompo máis aquí esta velada, porque tedes aquí unha cita estupenda con Dimitra, pero antes vou vos destripar o final de todo, vale? Bueno, espero que se vayan a disculparme. Nada, volvendo ao libro 2001 días, quería dicirvos isto que creo que é fundamental, que o lembrede sempre. Atención, spoiler. A vida sempre acaba mal, simplemente porque acaba. Pero mentras están todos os océanos e temos todas as barcas. Moitas grazas. Gracias. Ben, bueno, das costas atlánticas imos saltar agora ata as mediterráneas para pousarnos na milenaria cidade de Atenas. Alí, en 1953, abriu os ollos á vida Dimitra Christodoulou, que de nova decidiu formarse en Dereito e máis en Filoloxía para desenvolver a súa vida profesional como docente do ensino público secundario ata a súa xubilación. O feito de que debutase como poeta en 1974, aos 21 anos, fai que a crítica a encadre dentro da chamada xeración poética dos 70. Esta conforma un conxunto amplo de autoras e autores que emerxen na Grecia posterior á ditadura nun clima de revisión ética e política e de relectura crítica do legado modernista grego. Dende entón, a súa obra caracterízase por un traballo sostido ao longo de décadas, con 17 libros publicados paulatinamente en todas esas décadas, dende o 74 ata os nosos días. Ademais de prosa, traballos como compiladora e tradutora. Pero sería quizáis pasado o umbral, o limiar do cambio do milenio cando máis froitos recollería quizáis en forma de recoñecimentos cara a súa sobriedade expresiva e a súa constante atención ao vínculo entre experiencia íntima e observación social. Así, o seu libro Xusto antes, que data do ano 2005, foi candidato ao Premio Nacional de Poesía de Grecia en 2006, galardón que logo acadaría en 2008 polo poemario Limos Fame. Premio Nacional de Poesía de Grecia 2008. O Pan Mínimo da Conciencia 2014 gañou o Premio de Poesía 2015 da revista literaria digital O Anagnostis, o Lector, e máis tarde 24 golpes e silencio, que de 2019 resultaría finalista do mesmo pola súa banda. Asentamento Costeiro, 2017, recibiu o premio Jean Moreas ao mellor poemario publicado en Grecia nese ano. Membro da Sociedade Grega de Autores e Autoras, a poesía de Christodoulou aparece en revistas e antoloxías estranxeiras traducida a diversas linguas. Nomeadamente a varias linguas europeas que inclúen unha escolma da súa obra editada en traducción ao francés e doutra máis en traducción ao castelán, precisamente, pero tamén poemas noutros idiomas como o turco ou o persa. Ela é tamén autora dun volume de textos en prosa, así como de libros e traducións da poesía lírica e dramática da Grecia antiga. A escrita desta, que constitúe, sen dúbida, unha das máis consagradas autoras da poesía grega actual, procura a densidade, a concentración e a economía do dito, unido frecuentemente a angustia existencial e mirada político-social sen caer no panfleto nin no
exceso retórico. Ás veces ten empregado nos seus poemas restriccións estruturais rítmicas que paradoxalmente acaban por proxectar as inmensas posibilidades, como, por exemplo, todos os poemas nos que emprega exactamente 24 versos, entendendo esa medida como unha sorte de ritual temporal ligado, pois, evidentemente, ao ciclo vital e a impronta dun día completo, non? Coas súas 24 horas. Para poetas de inversos, como xa dixemos, vai ser a primeira vez que unha voz grega recite sobre as táboas deste mesmo escenario. Así que xa nos urxe abrir os ouvidos para Dímetra Christodoulou. Good evening. Thank you very much for the invitation. Thank you, all of you, for being here tonight. Ίκαρος. Θλιμμένος, νευρικός, σχεδόν αγράμματος, μετά το Λύκειο ευτυχώς σερβιτόρος. Φοράει το φούτερ του το αιμονικό, το κατάμαυρο και ρίχνεται στο κοσμικό μυστήριο, σ' όλο αυτό το πανδαιμόνιο των άστρων. Ακούω τα μπερδεμένα του βήματα, όσο βαθαίνει η νύχτα τόσο μοιάζουνε με το μπουσούλημα του μωρού που ανάθρεψα μέσα σε τόσα φτεροκοπήματα δαίμονα, μέσα σε τέτοιον πανικό αγάπης. Κι ύστερα, άντρας πια, στράφηκε και είδε όσα βλέπουν σαλτάροντας το χάος κομήτες σε τυφλή διαδρομή. Τη μοναξιά μου, την οργή, τη βλακεία μου, να λυπηθούν δεν θέλω απόψε οι στίχοι. Μα σιγανά, ένα-ένα, να ανάψουνε τα φώτα της σαββατιάτικης πόλης. Οι φίλοι του να ανέβουν στις ταράτσες, να του κουνούν τα χέρια, να σφυρίζουνε. Πέτα, πέτα να του λένε, στοιχηματίζοντας «Καλός Θεός υπάρχει», σπινθυρίζουν ολόχαρες οι φωλιές της σελήνης. Ποιος μπορεί να μη σε πάρει αγκαλιά, ποιος θα μπορέσει να σου αρνηθεί μια θέση. Bueno, tras agradecer o convite, sobre todo a vosa presenza aquí, lemos este poema dedicado ao seu fillo, Ícaro. Triste, nervioso, case analfabeto, con sorte de camareiro despois do instituto, pon o seu obsesivo suadoiro negro con capucha e lánzase ao misterio cósmico, a todo ese pandemonio de estrelas. Podo escoitar os seus pasos confusos. Canto máis profunda a noite, máis se asemellan ao gateo do meniño que criei entre tanto demoníaco bater de ás, entre tal pánico de amor. E despois, xa feito un home, volveuse e viu o que ven os cometas nunha órbita cega saltando ao caos. Non quero que os versos compadezan esta noite a miña soidade, a miña rabia e estupidez, senón que encendan as luces da cidade do sábado, unha tras outra moi devagariño, que suban aos tellados aos seus amigos, que os saúden coa man, que lle subíen, que apostando lle digan «Boa, boa!». Hai un Deus bo. Os ledos niños da lúa están resplandecendo. Quen non acollerte no seu colo? Quen poderá nunca negarche un lugar? Για ένα σπάνιο όνομα. Την διαβεβαίωνε πως δεν θα είναι μόνη, ούτε όσο ήταν πάνω από τη γαμήλια τούρτα της, ούτε βέβαια όσο μόνη ήταν το βράδυ που άρχισε να γερνά.
Την διαβεβαίωνε ότι θα άνθιζε γύρω της ένα φλερτ ευκαιριών και περιστάσεων, εκδρομούλες οικονομικές στα χιόνια, ένα τσάι κυριών ή σινεμά. Θα ήταν όμως η μοναδική με αυτό το όνομα, βαφτιστικό μιας ιερής φιγούρας προσκυνούμενης. Οι άλλες κυρίες με ασημένιο κουταλάκι απλώς ανάδευαν λίγο γάλα στο ρόφημα. Αυτά της έταζε η βαριά της θλίψη. Κάθε πρωί που στριμωχνόταν στο μετρό με αναρρύθμιτες γυναίκες που είχαν ίδια ζακέτα, ίδια κιλά, ίδια ένσημα. Κι όλες κατέβαιναν στην ίδια στάση όταν στο όχημα ακουγόταν η εντολή «Μαρία». Εκεί της έλεγε κάθε όνομα αστράφτη, κάλεσμα του άστρου που εκρήγνεται ψηλά. Πίστηκε, έβαλε τη θηλιά στο λαιμό της και έφυγε βιαστικά για να γίνει άλλη μια μέρη στον παράδεισο. Por un nome pouco común. Aseguroulle que non estaría soa. Nin mentre se inclinaba sobre a súa torta de boda, nin por suposto tan soa como estivo aquela noite en que comezou a embellecer. Aseguroulle que un galanteo de futuros e oportunidades habría florecer ao seu redor. Pequenas excursións económicas á neve, sesións de cine, té na compañía de señoras, e porén ela sería a única con ese nome. O nome de pía dunha figura sagrada, venerada. As outras señoras tan só remexerían no té un chisco de leite cunha culleriña de prata. Tales as promesas que a súa fonda tristura lle facía cada mañá cando se embutía no metro entre incontables mulleres con idénticas chaquetas, con idénticos quilos, mesmos anos cotizados. E todas elas baixaban na mesma estación cando ían anunciar María. Alí dixéronlle cada nome reloce, un chamado dende a estrela que estoura no alto. Convencida, puxo a soga no pescozo e partiu a presa para volverse outra Mary no ceo. Ευγενής ναυσιπλοεία. Ποιος έχει δύναμη να μας επιβάλλει ποινή όταν φροντίζουμε την ψυχή μας μ' αγάπη. Δεν έχει ο θρήνος θράσος αιωνιότητας. Σβήνει κι αυτός με κουρασμένο στεναγμό. Μπορούμε, λέω, να απεκδηθούμε το σάβανο, ανάρμοστο είναι σε παλώμενο σώμα. Περνάει πάντα ένα πλοιάριο στα νυχτά, ακόμη και αν είναι η ανάμνησή του. Τόσες εικόνες στιβαγμένες στο χαμό, τόσο υπερούσιο το απόθεμα της σκέψης. Μπορεί να φεύγει, ακόμη και από το μνήμα του, κάποιο μικρό ιστιοφόρο, κανένα φασματικό ψαροκάικο. Κάποτε αυτό γοήτευσε το βλέμμα, καθώς διέπλεε έναν κόκκινο ουρανό. Ας του προσθέσουμε κάποιο χρόνο αθανασίας. Απόψε η θάλασσα με την τιτάνια σιωπή της συνοψίζει το χάος σε φιλία, αναπνέει σαν στήθος μωρού που αποκοιμήθηκε μπροστά στα αρμυρίκια. Μπορεί ο ήλιος, καθώς εξαντλείται, να αποσβήσει κάθε εγκατάλειψη. Πανάξια θα είναι η ναυτοσύνη που αποπλέει προσπερνώντας το θάνατο.
Un poema optimista agora. Nobre singradura. Quen ten o poder de impoñernos un castigo cando estamos a coidar con amor da nosa alma? O loito non ten a impertinencia da eternidade. Tamén se esvaece cun suspiro cansado. Podemos, digo eu, despoxarnos do sudario. Resulta indecoroso nun corpo latexante. Sempre hai un pequeno barco navegando fronte á costa, mesmo se non é moito máis que o seu recordo. Tantas imaxes amoreadas na confusión, tan sustanciosa reserva de pensamento. Pode que ata estea navegando fora da súa tumba. Algunha pequena adorna pesqueira, algunha chalana espectral. Unha vez cativou a mirada cando cruzaba un ceo vermello. Engadamoslle a iso un certo tempo de inmortalidade. Esta noite o mar, no seu silencio titánico, condensa o caos nunha comunión. Respira o mesmo ca o peito dun meniño que adormeceu fronte a unhas tamargueiras. Pode que o sol, mentre se extinga, borre todos os abandonos. Maxistral será a mariñeiría que ice as velas, deixando a morte atrás. Σολικισμοί. Με πόση αίσθηση υπεροχής αυτή η νύχτα αποκαλύπτει τον τελικό προορισμό. Σαν Ιάπωνας πολεμιστής που επιδεικνύει την τεχνική αποκεφαλισμού αιχμαλώτων. Πράγματι, έχει κάτι το τρομακτικό ή γελίο και πάντως τόσο μακρινό και ανίκιο όσο και αυτός ο φόρτος επιθέτων που καταπλάκωσε τους παραπάνω στίχους, μια φλιαρία των ενστίκτων μπροστά στη σιωπή. Δεμένα χεροπόδαρα τα πάει και τα βουνά και τα νερά και τα επιρρήματα. Σπίτια και ρουχισμό και άνω τελείες, όλα πίσω από την ουρά του φεγγαριού. Δες, σέρνει αργά την πολυτέλειά του σε ένα ξημέρωμα επίπεδης γης. Καμία τάξη, καμία φιλοφρόνηση. Η φυσική, το κοινοβούλιο γκρινιάζουν, απολεπίζονται, ένα δέρμα γέρικο, τεντωμένο σαν τραπεζομάντιλο στο χώμα, για ένα γεύμα στη γλόη, αν θυμάμαι. Μα είναι απόψε οι συνδετημόνες στο έδεσμα και η χλόη από δευτερόλεπτα σκόνης, αυτή που ήσυχα διπνεί κατά πτάστρα. Solecismos. Con que sentido da superioridade esta noite revela o destino final? Como un guerreiro xaponés que alardea da técnica para decapitar prisioneiros. Hai algo, de feito, aterrador ou ridículo, e porén tan distante e alleo á vez como esta carga de adxetivos que ven desmagar os versos anteriores. Unha verborrea dos instintos fronte ao silencio. Lévaos atados de pés e mans, montañas, augas e tamén adverbios, casas, roupa e puntos e coma, todo detrás da cola da lúa. Mira, arrastra lenta a súa magnificencia cara a un amencer de terra chaira. Ningunha orde, ningunha cortesía. A física e o Parlamento andan rosmando, esfolándose da pela antiga como un mantel estendido no chan para un xantar na erva, se mal non recordo. Pero esta noite, as viandas son os comensais, e a erva, feitas de segundos de pó, aquecea en silencio, baixo as estrelas.
βρώσεις και πόσεις. Πού είναι τα μελτέμια, οι βουερές βροχές, θερμοκρασίες πυρετού εδώ γύρω, λιώνουνε καμωμένα από λίπος, σπίτια, σχολεία, μεροκάματα. Συρρυκνώνονται οι κρατικές αποθήκες σε ένα παράπηγμα από τσίγκο. Ο δύσμυρος ο μονόφθαλμος γάτος άστοχα πάει προς το πιατάκι του νερού. Πάλι το βάζει στα πόδια όπως κυνηγημένος από το γάβγισμα της ζέστης. Κρατώ με δάχτυλα ιδρωμένα την ψυχή μου. Ό,τι απομένει από ψυχή. Ένα τόπι, μια κούκλα πάνινη με αντισώματα ανθρώπου. Κοιλίδες ήλιου σε κυκλόπια κτίσματα ανοίγουνε κάθε πρωί τα σαγόνια σαν τροπικά λουλούδια σαρκοφάγα και με το πρώτο νευρικό κορνάρισμα όποιον καθυστερεί τον καταπίνουν. Να είμαστε στεγνοί και στην ώρα μας, αυτό ή τον Θεό διαψεύδει ή τον άνθρωπο. Μας τρέφει μια τεράστια μπουκιά από σύννεφο που απλώνει τη χυμένη κρέμα του στους δρόμους. Θα μπουκωθούμε από όσα διώχνει το στομάχι και θα χορτάσουμε από τη συντριβή του ουρανού. Pois pode estar moi ben para consolarnos do inverno un poema de tanta calor. Comer e beber. Ulos ventos etesios, as choivas torrenciais. Temperaturas de febre a noso redor. Feitas de graxa, as casas, escolas e soldos están a derreter. Os almacéns do Estado encollen ata un alpendre de zinc. O coitado gato torto con torpeza camiña o seu cunco de auga. Volve botar a fuxir confuso, perseguido por unha calor que ladra. Entre dedos suorosos sosteño a miña alma. O que queira que sexa que quede dunha alma, unha pelota, unha boneca de trapo con anticorpos humanos. Manchas de sol sobre edificios ciclópeos abren as súas fauces cada mañá, como se fosen tropicais flores carnívoras que, ao primeiro e nervioso toque de bucina, engolen aquel que a pouse. Estar seco e a tempo refuta tanto o home como a Deus. Alimentámonos dunha enorme cullerada de nube que espalla a súa crema vertida polas rúas. Encheremos a boca co que o estómago non quere e coa esmagadura dos ceos haberémonos saciar. Δεξιώσεις. Έντρομη χτύπησε την πόρτα μου η νύχτα, σαν να την κυνηγούσαν ληστές. Δεν είχα λόγο να αρνηθώ καταφύγιο σε ένα ανυπεράσπιστο πλάσμα. Μπήκε. Ξημέρωσε έξω βίαια με ένα άσπρο φως χειρουργείου. Έτσι διδάχτηκα να δεξιώνω με το τέλος. Ως μια συνύπαρξη, ως πράξη καλοσύνης προς μια κυνηγημένη γυναίκα. Στέκει στην άκρη της ζωής που μου μένει, τυλιγμένη στα βαριά της παπλώματα. Δεν απαιτεί, δεν καταγγέλει, δεν ομολογεί. Πιο συχνά δέχεται από τα χέρια μου αντίτροφή σε ένα μπουκέτο μαργαρίτες. Όταν πλένω τα τζάμια μου τις βρίσκω σχεδιασμένες από την άχνα της πνοής. Εκείνα στράφτουν, η γυναίκα χαίρεται, εγώ, όπως είναι λογικό, σωπαίνω. Χιονισμένη από σφαγή και επιστήμη, η πόλη έξω συνεχίζει να αναπτύσσεται. Τρίζει η μεσοτυχία ανεπαίσθητα, σαν τα οστά παιδιού που μεγαλώνει, χωρίς δικαίωμα στο θρήνο της αγάπης.
χωρίς ελπίδα, σε σκοτάδι αγκαλιάς. Para quen non entendemos grego, é fermoso atopar de cando en vez esas palabras que identificamos no medio como abrillos, non? Recepcións. Aterrada a noite, petou a miña porta, como se a perseguisen os ladróns. Non vin motivo para lle negar refuxio a unha criatura indefensa. Entrou. Fora rompía o albor violentamente cunha luz branca de quirófano. Así me ensinaron a aceptar o final, como a unha convivencia, como a un acto de bondade cara a unha muller perseguida. Ela de pé ao bordo da vida que me queda, envolta nas súas pesadas colchas. Non exixe, non acusa, non confesa. A miúdo acepta da miña man un ramo de margaridas no canto de comida. Cando limpo as xanelas atópoas debuxadas polo bafo do seu alento, estintilan, a muller alédase, eu, por suposto, fico en silencio. Cuberta pola neve das masacres e da ciencia fora a cidade, continúa medrando. A parede medianeira renxe débilmente o mesmo ca os osos dun neno que medra, privado do dereito a chorar o seu amor, privado da esperanza dun escuro abrazo. Σύντροφοι ύπνου. Καλώς το αυτό το απόγευμα. Το ξέρω. Θα έχει την τύχη άρρωστου παιδιού που κοιτάζει το γούνινο αρκούδο του από μια μακρινή γωνιά του παραδείσου. Όμως καλώς του έρχεται από πόλεμο και είδε το κακό και το έπραξε. Και πάλι αξίωσε τον αληθινό εαυτό του, να εκείνο το μεγάλο ρόδο στον ορίζοντα που τραυματίζεται από τα ίδια του τα αγκάθια. Όχι, δεν θέλω να τον ουθετήσω ή να του δείξω προσοχή και φροντίδα. Άστο να κουμαντάρει το αίμα του. Τόσα πέταλα στριμωγμένα με φόβο ανάμεσα στα πρώτα κάτοχρα άστρα, αυτά σε λίγο θα το καταπιούν. Καλώς το. Είναι ένα μικρό απόγευμα. Γυρίζει στους δρόμους από συνήθεια, η μέρα πίσω του βουβαίνεται και βλέπει σαν γριά καθισμένη στο κατόφλι. Η νύχτα παραμένει σκεφτική. Κανείς δεν βιάζεται για χάρη του. Μόνον εγώ τακτοποιώ το αρκουδάκι πάνω στην απαλή μαξιλάρα να κουμπίσει το κεφάλι του ο Αρχάγγελος. Compañeiros de cama, benvida sexa esta tarde, seino. Correrá a mesma sorte ca un neno enfermo que fita para o seu osiño de peluxe dende un afastado recuncho do paraíso. E así é todo, benvida sexa. Ven da guerra, viu o mal, tamén o fixo, e volveu reclamar o seu verdadeiro eu alí, esa gran rosa no horizonte picada polas súas propias espiñas. Non, non quero rifarlle, nin coidalo ou ter conta del. Deixa que goberne o seu propio sangue el só, tantos pétalos apiñados con medo entre as primeiras estrelas pálidas. Axiña o devorarán. Benvido sexa, unha breve tarde. Vaga polas rúas por costume. O día detrás del cala e asexa como unha vella sentada no limiar. A noite segue pensativa. Ninguén se apura por ela. Só eu coloco o osiño de peluxe sobre o suave almofadón para que o arcanxo apoie a súa cabeza nel. Αποχαιρετισμός. Έχω πάντα έναν ίσκιο στο πρόσωπο. Σηκώνει κατά πάνω μου ο Θεός την αρκουδίσια του πατούσα. Αλλά δεν λέω λέξη. Μελετώ.
Με αποφεύγουν όλα τα λουλούδια, μήπως τα φθείρει σκοτεινή φιλομάθεια. Μα δεν μιλάω. Τον σπουδάζω τον δρόμο αυτού του τιτάνιου πέλματος. Κρατώ για τον εχθρό με πείσμα το χαμόγελο του θαμμένου χρυσού και ζω ακουμπώντας τα χείλη μου το ένα στη χάραξη του άλλου, όπως επάνω στη λευκή κλωστή του ορίζοντα ακουμπούν ο ουρανός και η θάλασσα, χωρίς ποτέ να αγγίξει τα άστρα ο γιγάντιος ο βόγκος του νερού. Σύντομα φεύγω και τα ποίηματά μου θα τα σαρκάσουν οι σεισμοί του καιρού. Η αρχαία γλώσσα τους θα ταφεί στα ερείπια μιας πόλης αμαθών και δαρμένων. Φωνάζουν, κλαίνε, οικετεύουνε και πάλι κατεβαίνει πάνω τους τη σιωπή στο τερατώδες πάτημα. Ο κρότος τούβλων και σιδερικών. Imos xa cara a recta final cos dous últimos poemas, precisamente esta é unha despedida. Levo sempre unha sombra no rostro. Deus que ergue contra min a súa pouta de oso. Mais non pronuncio unha palabra, estudo. Todas as flores me evitan, por medo a murchar voltas unhas chaponas escuras. Pero eu non falo. Pescudo o terror desa pouta titánica. Teimo en gardar para os meus inimigos o sorriso do ouro enterrado. E vivo deixando os meus labios selados ali onde mos tallaron, igual que no fío branco do horizonte, o ceo e o mar se tocan sen que nunca toque as estrelas o laio xigante das augas. Parto a xiña. E os meus poemas serán desprezados polos sismos do tempo. A súa antigua linguaxe sepultada nas ruínas dunha cidade de iletrados e vencidos. Berran, choran ou suplican e volve caer sobre eles a pouta monstruosa do silencio, o golpe de ladrillos e ferros. Η γάμη της βασιλίσης. Μία βασίλισσα επεθύμησε γάμο, αλλά ήταν η βασίλισσα Μέλισσα. Το νηφικό της επομένως κόστιζε 2-3 ταξιενθίες ανέμων. Μα υπάρχουν περιπλανόμενα αρώματα, υπάρχουν νήματα ήλιου, υπάρχουν πνεύματα μοδιστρικής ικανά να πετούν και να ράβουν και κυρίως υπάρχει νυμφίος, άλλος από τον Κυλαρά, τον τεμπέλη που της προώρισε η άτεγκτη φύση. Τέτοια σκέφτεται τα βράδια η Ελένη, επιστρέφοντας από προσωρινή εργασία σε σπίτι όπου τα πάντα έχουν συμβεί και γεννήσεις υγιών απογόνων, τώρα πια νευρικών κριτών, και θάνατοι αργοί γεννητόρων απέδιδαν ένα κάποιο εισόδημα. Και κυρίως βασιλεύς και βασίλισσα με ανυπόφορη αύξηση βάρους. Πετά λοιπόν σε μια γωνιά τα παπούτσια της και νυμφεύεται τον αθάνατο πόθο. Αυτός θα θρέψει μια κυψέλη ονείρων με το μέλι ενός μικρού νοικοκυριού. E xa para rematar, as bodas da raíña. Unha raíña quixo casar, pero era unha abella raíña. Así que o seu vestido de boda costaba 2 ou 3 inflorescencias dos ventos. Pero hai aromas errantes, hai fíos de sol,
Hai espíritus modistos tan hábiles como para voar e coser. É o máis importante. Hai algún outro noivo que non sexa o barrigudo e preguiceiro que lle ten destinado a natureza cruel? Nestas cousas pensa Helena pola noite, segundo regresa dun traballo temporal a unha casa onde todo ten acontecido. Nacementos de fillos sans, agora xuíces provocadores, e lentas mortes de proxenitores daban algún tipo de ganancia. Mais, sobre todo, rei e raíña cun aumento de peso insoportable. Así que tira os seus zapatos e casa cun debezo inmortal. El alimentará unha colmea de soños co mel dun pequeno fogar. Σε ευχαριστούμε πολύ, αγαπητή Δήμητρα, που έφερες την όμορφη πίσω στην Ακορούνια. Grazas tamén a ti. Non te preocupes por non poder responder en castelán, o agarimo está aí, notámolo todo o tempo, grazas por todas as facilidades que puxeches. Moitísimas grazas tamén a ti, querida Carme, por toda a dozura e amabilidade en todo o momento. E igualmente grazas ás colaboracións e axudas, por certo, de María de Janovic, Tanos Gogos, Eduardo Navarro, e o Concello da Coruña e o seu Servizo de Normalización polo apoio e respaldo técnico. Ao Centro Ágora, por suposto, e as súas traballadoras, sen esquecer sempre o persoal de sala, Fernando e Lorena. O técnico de son e luces, Óscar Domínguez, e os responsables do streaming, Leo e Alberto. Na nosa xa coñecida complicidade coas librarías de barrio, hoxe é dende a Cubela Gaiteira, un dos mellores barrios, teño entendido, dende onde ven Suso Cambón e tamén Manuel para achegarnos os títulos que Carmen e máis Dimitra teñen publicados e accesibles. Sobre todo, máis especialmente, os 1001 días, o libro individual da galega e a Agenda de la mala salud da grega é o seu único libro en traducción ao castelán. Ainda creo que tamén hai algún título das Comadres das Letras, o colectivo poético ao que Carmen pertence. Non vos inhibades se queredes contar cunha asinatura de calquera delas nestes libros que nos trae a Libraría Z, que non dixen, ou ben de vos achegar aínda nestes últimos minutos para un comentario, unha pregunta, un parabén, unha aperta. Grazas sempre de feito pola vosa calidez, respecto e atención sempre tan xenerosas. Vémonos en un pouquichiño máis dun mes, o luns 23 de marzo, cando poidamos contar cun poeta tamén medio ourensán, medio coruñés, e outro de Cartagena, da Cartagena colombiana. O antigo membro do colectivo Ronselz, Xoán C. Rodríguez, e o Premio Nacional de Poesía de Colombia, Rómulo Bustos Aguirre. Iso será de aquí en 5 semanas, o 23 de marzo, pero ata entón despidámonos aínda de Carmen e de Dimitra con este cálido aplauso. Thank you.